O BNG celebrou esta fin de semana a súa Asamblea Nacional na que elixiu os seus órganos de dirección. Sí, Guillermo Vázquez seguirá sendo vocero nacional e Francisco Jorquera candidato á Xunta de Galicia. Señor Jorquera, moi bons días. Hola, bons días. Felicidades. Moitas grazas. Neste día despois é o día do cansanzo, decíamolo antes, o día do baixón, e tamén o día da análise dos resultados. Apenas 300 votos separaron a súa candidatura do seu sucesor, do seu aspirante, Carlos Aymerich. Que lectura fai destes resultados? Bueno, en primeiro lugar, creo que o máis destacado da Asamblea que vimos de celebrar este fin de semana foi a elevadísima participación. Participaron nas votacións do domingo prácticamente 4.500 afiliados do BNG. Eu non coñezo, sinceramente, organización política no mundo onde nun proceso congresual se mobilice positivamente tanta xente, haxa unha afiliación con ese grau de implicación, con ese grau de participación para ser copartícipes de decisións que afectan o futuro do BNG. Por lo tanto, estou totalmente convencido con unha organización con esa vitalidade democrática e con unha afiliación tan implicada, tan comprometida que a vida da organización é unha organización que goza de boa saúde. Non agardaban entón tanta participación? Bueno, os dados iniciais con respecto as persoas, os afiliados, os compañeiros que se prescribiron para participar na Asamblea xa apuntaban a que iba a haber esa elevada participación, porque en calquer caso a constatación que se produciu o domingo, desde o meu punto de vista, é un dato enormemente positivo. E contaban con ese resultado tan axustado? Pareceulles esperable? Sí, era previsible. O BNG é unha organización moi diversa, moi plural. Temos o referente da Asamblea Extraordinaria anterior, onde xa se constatara que frente a algunhas ideas preconcebidas, no BNG en absoluto hai maiorías preconfiguradas, en absoluto hai maiorías mecánicas, pero creo que nunha organización política normal, que nun proceso asambleario, nun proceso congresual, existan distintas propostas, se contrasten democráticamente, a afiliación decida. Unha vez que a afiliación adoptou as decisións, eu son agora o candidato á presidencia da Xunta polo Bloque Nacionalista Galego. Voume esforzar a hora de asumir esta función, que todo o BNG se vexa reflexado na miña actuación como candidato á presidencia da Xunta, ser un candidato á presidencia da Xunta no que se vexan recoñecidos todos os afiliados do BNG sen exclusión, todas as sensibilidades do BNG sen exclusión. Estou convencido de que Guillermo Vázquez, como portavoz nacional, vai ter a mesma atitude. Afortunadamente, no BNG temos un modelo organizativo que incentiva a participación e corresponsabilización de todas as sensibilidades no goberno do BNG, no día a día do BNG. E como se pode facer? Porque efectivamente hai moitas sensibilidades dentro do partido, con unha marxe tan estreita entre un candidato e outro, pode dar esa posibilidade de que haxa como dúas frontes dentro dese partido. Como pensa vostede facer para que todas eses afiliados de distintos partidos dentro do propio BNG poidan verse representados? Pois, afortunadamente, o noso modelo organizativo xa incentiva que exista esa integración, esa coparticipación na vida diaria da nosa organización e na propia dirección da nosa organización. O Bloque Nacionalista Galego vai ter un Consello Nacional no que van estar reflexadas todas as sensibilidades que existen dentro do BNG, vai ter unha executiva na que van estar reflexadas todas as sensibilidades que existen dentro do BNG. Creo que o BNG sempre soubo facer dun valor, dun elemento enriquecedor a súa diversidade, e estou convencido de que así vai seguir sendo. Posturas como o da UPG, que é máis marxista-leninista, ou incluso outros máis socialdemócratas, teñen cabida nese mesmo partido, entende vostede? O Bloque Nacionalista Galego, ante todo, unha organización nacionalista e unha organización de esquerdas. E nos vinculamos ao que son os acordos adoptados pola afiliación do BNG nas sucesivas asambleas nacionais. Eso é o elemento común, o elemento que nos une. En esta Asamblea Nacional, as resolucións políticas e organizativas aprobadas pola afiliación do BNG, ademais cun amplísimo respaldo. O propio Xosé Manuel Beiras decía onte, antes da Asamblea, que no caso de perder teria que replantexarse a posibilidade de buscar fora do BNG outras alternativas. Agora matizou, uno dixo que terá que analizar co encontro irmandiño estes resultados. Vostede ve posible unha escisión ou parecelle algo remoto dentro do BNG? Eu, desde logo, vou traballar para que eso non se produza. Respecto todas as reflexións,
pero creo, insisto, que do BNG de onte sae unha formación política máis cohesionada e con máis forza. Eu non entendo a participación democrática en términos de me presento e se resulta que non teño o apoio mayoritario, entón marcho. Porque creo que eso non é respetuoso a respeito da vontade libremente expresada pola afiliación do BNG. E estou convencido que esa non vai ser a atitude que vai adoptar ninguén dentro do BNG. Os acordos adoptados pola Asamblea Nacional ou Bloque Nacionalista Galego este fin de semana teñen unha legitimación democrática total e absolutamente indiscutible. Creo que agora o que compre é que todos os respetemos e ao mesmo tempo todos fagamos un esforzo de integración para que todos nos sintamos copartícipes no BNG. Esa vai ser a miña atitude como candidato á presidencia da Xunta, esa vai ser a atitude de Guillerme Vázquez como portavoz nacional e estou convencido que vai ser a atitude do conxunto das persoas que teñen responsabilidades no BNG. Por aí, efectivamente, foron onte as súas primeiras declaracións, as de Guillerme Vázquez, foron dicindo que desta Asamblea non saen vencedores nin vencidos. Vostede mesmo, nada máis rematar, dixo que sae unha formación moito máis unida, claramente democrática, e tamén definiu a Asamblea de onte como un punto de inflexión. A que se refería? Pois refírome a que unha organización política que conta cunha afiliación tan activa, tan implicada, tan comprometida, que dá un exemplo de democracia como deu o BNG este fin de semana, debatindo en profundidade con contraste democrático, ca posibilidade de que a afiliación do BNG se pronunciase sobre distintas opcións, creo que é unha organización política que ten unhas bases moi sólidas sobre as cales construir a súa unidade, construir a súa acción política para o futuro. Fundamentalmente, referíame á lección de democracia que deu este fin de semana a afiliación do BNG. Sí, o señor Beiras decía onte que agarda que se extraian as conclusións oportunas no resultado de onte. Que conclusións extraeu vostede? Bueno, eu as conclusións que extraio que o Bloque Nacionalista Galego é unha organización extraordinariamente diversa e plural. É un dato do que todos temos que partir e, polo tanto, todos nos temos que esforzar por conxugar esa pluralidade, respetar plenamente esa pluralidade ca unidade de acción política do BNG. Pensa vostede que o elector pode entender unha especie de, permítame a expresión, de tricefalia que hai agora? Por un lado está o vocero nacional, o señor Guillerme Vázquez, está vostede como candidato, pero ningún de vostedes está no Parlamento Galego, onde si está o señor Aymerich. Como se pode convencer o electorado de que realmente hai... En primeiro lugar, o Bloque Nacionalista Galego escolle candidato á presidencia da Xunta pensando nas vindeiras eleccións autonómicas e, polo tanto, serei a todos os efectos candidato á presidencia da Xunta do BNG unha vez que se convoquen eleccións autonómicas. Mentres tanto, o portavoz parlamentario do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego é Carlos Aymerich, que está facendo un extraordinario traballo, estou total e absolutamente convencido de o que seguirá facendo, eu atenderei as miñas responsabilidades institucionais como portavoz do BNG no Congreso dos Diputados, e o BNG ten unha voz orgánica, ten un representante do BNG como organización política, que é o seu portavoz nacional, e na Asamblea Nacional otouse por ratificar neste cargo a Guillerme Vázquez. Sí, o que decía onte o propio Carlos Aymerich é do que se trataba de que todas as sensibilidades integradas no BNG buscasen o camiño de entenderse, que será o reto, pero el salientaba que había basicamente dúas grandes sensibilidades, dúas grandes formas de entender o nacionalismo e de entender o Bloque Nacionalista Galego. Vostede postulouse onte, postulou o BNG como unha alternativa real de goberno. Que cree que vai cambiar na mente do elector a partir da Asamblea de onte para facer esta afirmación? Bueno, creo que as nosas propostas políticas, a nosa práctica política, vai nos avalar como alternativa real do goberno. Frente a un Partido Popular que tanto a nivel de Estado, impulsando a recentralización do Estado, como na Xunta de Galiza, facendo unha asunción do que é o goberno galego, máis propia dunha delegación do goberno central que dun auténtico goberno autonómico. Frente a unhas políticas como as que representa o Partido Popular, a alternativa só pode ser unha forza política que acredita plenamente na necesidade de que este país teña un pleno autogoberno como é o BNG. E frente a unhas políticas económicas e sociais imperantes que se están revelando como total e absolutamente contraproducentes para favorecer a recuperación económica, como absolutamente prexudiciais para os intereses das maiorías sociais e das que foron copartícipes tanto o Partido Socialista cando gobernou no Estado como o Partido Popular agora que goberna no Estado e tamén na Xunta de Galiza, a alternativa só pode encarnar unha forza política como o BNG que desde o principio defendeu políticas económicas e sociais alternativas. Sí, unha última cuestión. Vostede está como deputado no Parlamento de Madrid, no Congreso dos Deputados. Pensa deixar ese cargo para estar máis aquí no día a día de Galicia ou de momento vaise manter? Creo que é compatibilizável estar
ser portavoz do BNG no Congreso dos Diputados e ter plena implicación cos problemas do noso país, porque, entre outras cousas, se por algo se caracteriza o BNG é por trasladar sistemáticamente as necesidades da sociedade galega á política estatal ao Congreso dos Diputados. En calquer caso, non hai ninguna razón para que eu dimita como diputado no Congreso mentres non se convoquen eleccións autonómicas en Galiza. Moi ben, señor candidato polo BNG á presidencia da Xunta dende onte mesmo. Moitas felicidades e moi bons días. Grazas por vir. Moitas grazas, un saúdo. Ata logo.